As vacacións do Nadal ralentizaron obras na maioría de concellos da comarca. Este foi o caso de Porto do Son, onde se veñen de iniciar varias actuacións. Empresas de construción estiveron paradas durante as vacacións do Nadal. O alcalde de Porto do Son, Luís Soujo, reuniuse co responsable da empresa que acometerá as obras na praza da Igrexa de Miñortos, onde se actuará na totalidade da esplanada. Tamén se van a iniciar as obras da Rúa da Fonte en Portosín, obras de ambas actuacións que ascenden a 300.000 euros. Sobre tamén tuveron as empresas de construcción paralizadas, paradas polo tema do Nadal, das vacacións, e esta mañá mantuve unha reunión con un empresario que vai a facer as obras, que van a comenzar agora as obras, que é a plaza dali da igrexa onde está a igrexa de Miñortos, que xa vamos a comenzar rapidamente, que vamos a enlousar toda a esplanada, onde estaba e o cruceiro tamén, e tamén vamos a empezar agora as obras da Rúa da Fonte ali en Coira, en Portosín. As dúas obras van a máis de casi 300.000 euros, e teñen un plazo máis ou menos de 2 meses cada unha, creo que Miñortos 2 meses e medio e outra 2 meses, e queremos ter listas estas dúas obras antes de que chegue o verán. Tanto a da iglesia, porque ali tamén vai moita xente, porque además é unha zona onde é moi visitada, non só pola iglesia, senón porque vai moita xente ali para despois facer incluso rutas de senderismo, e é unha parroquia que tamén que no verán incrementa moito a súa población. E a de Coira tamén de Portosín, porque queremos ter as listas, porque ademais ali está vinculada á playa, esta Rúa da Fonte ali en Coira, e tampouco non queremos atoparnos no verán con estas obras ali, non? Dende o Concello sonense esperan que as obras estén rematadas antes do comezo do verán, ao tratarse de zonas moi visitadas e transitadas na época estival. Cun prazo de execución de menos de 3 meses, estarán rematadas en abril ou maio.